Pasou o tempo mentres os días se enchían coa vivencia da súa maternidade. Unha vivencia coa que aínda lle custaba coexistir. Ata que, un día, cando a nena comezaba a dar os seus primeiros pasos, aínda inseguros, creu percibir algo extraño na súa mirada. Fora só coma un lampo, algo fugaz, case imperceptible, pero conseguiu inquietala e lembrou aquel soño. Aquela noite non puido dormir, e nos días sucesivos asexaba calquera xesto da pequena, co corazón encollido, temendo que o peor dos seus pesadelos se fixese realidade. Ela mesma trataba de acougar pensando que apenas recordaba aquel home, que o seu rostro se fora desdebuxando na memoria pouco a pouco, mais no fondo sabía que non era así, que aínda podía sentir o seu bafo quente afogándoa e aqueles ollos fríos cravándose nos seus. Non volveu ter paz. Os xestos da súa filla convertéronse nunha obsesión que a perseguía sen compaixón. Calquera era analizado cunha minuciosidade case forense, tentando descubrir se detrás se agochaba a pegada daquel home. Non era que non a quixese. A pobre era inocente, que culpa ia ter? Mais o rastro que deixara el ía manifestándose cada vez con maior claridade. Ou iso cría ela. Seguro que esa mirada furtiva a herdara del, e esa forma de rir tan peculiar, e a forza coa que levantaba os xoguetes polo ar cando se cansaba deles, e os seus andares firmes e decididos, e as rabechas e o seu falar pausado, e ata os bicos e as caricias que lle daba. Todo, seguro que en todo, deixara o seu miserable estigma. Non volveu ser quen de gozar daquela nena que alegraría os días de calquera que non fose ela. Aquela nena inocente, tenra, pura, que nada sabía de brutais agresores, nin de nais laceradas para sempre.